Moi boas vindas, amantes da boa cociña, e benvidos unha vez máis á Cociña de Terra. Unha ruta itinerante pola gastronomía da nosa provincia para coñecer receitas e cociñeiros de todas as cores e sabores. Hoxe traémolo noso autobús á comarca dos Ancares, un auténtico paraíso natural poboado de boa xente e de grandes produtos da gastronomía galega. Aquí apagamos os motores, prendemos a cociña e recibimos a Mari Carmen Fernández, antiga presidenta de Ovica e unha gandeira con moi boa man pra a cociña, que hoxe nos vai preparar unha receita sinxela de cordeiro galego cheo de sabor. Así que gozade desta receita tradicional e non perdades detalle. Moi boas, Mari Carmen. Contanos, que imos facer hoxe? Pois hoxe vamos a facer paletilla de año ao forno. Esta receta é unha receta moi sinxela, que se pode facer, bueno, casi a diario. Quero dicir a diario, por semana ou cando necesitamos facer unha receta de año. Mira, necesitamos, para facer a receta necesitamos pois unha paletilla de año, necesitamos uns dentes de allo, perexel, unhas patacas, unha cebola, sal, aceite, este aceite do Val de Quiroga, un aceite moi bon, de moi boa calidade, tamén para facer esta receta, e tamén viño blanco. Isto, despois vamos a facer unha ensalada, e para a ensalada necesitamos escarola, cebola, tomate cherry e unhas aceitunas negras. Canta cousa, mi madriña! Pois vamos a empezar a facer a receta. Mira, collemos unha fonte de forno e colocamos aquí a paletilla de año. Vamos facendo aquí. Vamos poñer, mira, poñemos a parte máis grasa sempre para a parte de abaixo. Por que? Porque cando lle botas os xugos, cando lle botas o aceite, cando lle botas o vino blanco, e depois cando vai sacando o cordeiro o seu sabor, se vai facendo, vamos regando a paletilla. Entón, poñémola así pola parte de baixo. Vou facer uns cortiños para que colla mellor o sabor. A ver, vamos fazer aquí 3 cortes, mira. 1, 2 e 3 cortes. A mí me gusta facer estes cortes porque vai collendo un pouquiño de máis sabor. Esta paletilla ten moi bon aspecto porque ten moita grasiña introducida polo medio e esa grasiña dalle moi bon sabor. É que nesta cociña só temos produto premium. Vou a salar primeiro e despois vamos salando así. Tamén lle podemos botar un pouquiño no adobo, pero a mí gustame salar así un pouquiño. Pois se te gusta a ti. Este é moi bon aspecto, está moi boa. Bueno, é da marca Pastores de Galicia, que ten moita calidade. E aquí vou empezar a facer o adobo. A ver, collemos os allos por aquí. E poñemos, vou a pelar os allos primeiro. A ver se... Ajá, moi ben. Pois aquí collemos, a min gustame facelo así nun morteiro, mellor que facelo nunha batidora. E logo? Porque me parece que lle dá outro tipo de sabor. Entón vamos seguir pilando nos allos, así, pouco a pouco. Pois, como ti dis, pouco a pouco, vaime contando, Mari Carmen, como é que nos trouxeche unha receita de año. Bueno, elixín unha receta de año porque eu son gandeira. Eu son gandeira e criadora de años. Eu teño unha explotación de ovino. Entón, é unha das cousas que máis me gusta. Teño años na miña casa, todo o tempo. Estou nos cuidando, estou nos vendendo pola marca Pastores de Galicia. Estou na asociación de Ovica. Entonces aí estamos criando años. Entonces a min é unha das cousas que máis me gusta facer. Será porque os cuido todos os días ou porque, bueno, me encanta. E ademais é unha receta moi sinxela que a pode facer calquera. Sobre todo as paletillas, as pernas, son unhas partes do año que se poden facer moi ben ao forno. En cambio, se tú fas un cuello, por exemplo, un cuello aproveito para facer unhas hamburguesas,
A falda tamén para facer unhas hamburguesas. As chuletillas van moi ben á plancha, pero o tema de pata ou por aí, ou a faz inteiro ao forno. As traseiras, por exemplo, van moi ben tamén deshuesadas e rellenas tamén. Las podes facer rellenas ao forno. Tamén o podes trocear e facelo nunha pota, tradicionalmente como se facía de toda a vida. Caramba, sí que tes un recetario amplo para cociñar, Año. Sí. É que un cordeiro podese facer de moitas maneiras. A ver, non é unha comida habitual que faga todo o mundo, porque eu creo que teñen un pouquiño de medo a cociñalo, non, é moi sinxelo cociñalo. Non é unha cousa que sea moi difícil cociñar. Pódese cociñar sinxelo, é moi sinxelo. Agora vamos coller un pouquiño de perexel. Iso, o perexil. Vamos ter un pouquiño de perexel. Que sería de nós en o perexil? E canto levas con esa explotación de gando, Mari Carmen? Pois mira, eu empecé moi xoven. Con 22 anos fixen, creo, a miña explotación de ovino. Entón casi xa levo como unha década xa. Sí, con 22 anos. Na miña casa había vacas. Antes de ter ovellas había vacas. Entón despois decidimos cambiar para as ovellas. É un pouco máis difícil cuidar a vaca. E que estás facendo agora? Pois ora sigo cas ovellas. Neste momento, un poquinho de viño blanco aquí, botar. Mira, pois neste momento estou facendo o mismo, estou cuidando as ovellas. Coa receita, dicía. Que estaba facendo coa receita. Ai, perdona. Non te preocupes, Mari Carmen. Mira, estou botándolle un pouquiño de viño blanco, botei un pouquiño de aceite de oliva e agora un pouquiño de viño blanco. E agora vamos a machacalo un pouquiño. Vale? Vale. Aquí tamén vamos botar un pouquiño de sal. Agora vamos a machacar un pouquiño isto. Vamos a machacalo e adobar a pata con este condimento. Eu non lle boto especies porque me parece que esta carne é tan boa que non necesita, para facer así ao forno, non necesita ningún tipo de especie. En esa explotación que tes en Castroverde, según creo, cantas ovellas tes? Pois agora teño 100 cabezas de ovella. Neste momento teño 100 ovellas. E dá moito chollo? Sí, a verdad que sí. Dan que agora estamos po mes que ven, temos os partos, temos a época de partos. Nosotros programamos os partos para que nos veñan para a primavera. Entón temos así, despois nacen os cordeiros para vender cara ao verán. Entonces agora, po mes que ven, sí que empezanos un pouquiño máis o traballo. Agora vamos a adobar a pata. Con este condimento así. Por ambas caras. A min gústame que vaya ben jugosiña, entón que vai así ben adobadiña e ben jugosiña. Así por estes cortos procuramos meterlle un pouquiño de allo e do perexel, así para que vaya todo ben condimentado. Así. Moi ben, así todo. Moi ben, así condimentado. Agora vou deixar, no fondo vou levantar a pata, vou deixar un pouquiño de viño blanco para que non se pegue. E agora por arriba. Isto tamén lle podemos poñer manteca de porco. Hai xente que en vez de botarlle aceite, lle bota manteca de porco. Pero aquí, como temos este bon aceite de Quiroga, pois tamén lle vamos botar este aceite. E esta patiña, como a ser así tan terna dun lechal e que ten esta grasiña, pois, e a ser así galego, de pastores de Galicia, pois non necesita tampouco moito que sea moi enchoupada, que leve moito condimento. Vale? Vamos a prender o forno, vámoslo poñer a 180 grados como 1 hora e media. Vámoslo controlando
180 graus, hora e media. Vamos controlando porque a media hora ou así de estar no forno temos que botarlle unha pouquiña de auga para que vai ir chupando e vai collendo sabor. E despois, a unha hora ou así, antes de que termine, botamos viño blanco, collemos os xugos que teñen abaixo para arriba e vamos botando o xugo que está soltando a carne para que vaya chupando a carne. Bueno, pois agora vamos a poñer a cocer as patatas. Vamos fazer unhas pataquiñas aquí cocidas. Despois deste salto temporal, canto leva esa pata no forno? Bueno, esa pata no forno leva como 1 hora e cuarto. Entón, como as patacas en 20 minutos, 15, 20 minutos se van a cocer, pois mentres poñemos a cocer as patacas, mentres acaban de facer esa pata, vale? Bueno, agora vamos a preparar a ensalada. Mentres isto está a pata no forno e as patacas a cocendo, vamos a preparar a ensalada. Bueno, pois vamos a cortar unha pouquiña de cebola. Entonces, vamos a cortar un trocito de cebola a ensalada. Aí. Vamos a cortar. Isto vai para aquí. Vou coller outro máis pequeniño. Cambio de coitelo? Si non... outro coitelo. Isto é moi grande. Vamos a ver se buscamos outro un pouquiño máis pequeno. Este. Moi ben. Pois mira, ahora vamos a facer uns aritos de cebola para acompañar a ensalada. Isto para basura. Pois vamos a facer aquí uns trocitos de cebola. Isto vamos a apartar para aquí que nos está estorbando. E vamos a facer uns aritos de cebola. A mí gusta máis a cebola en aritos. Ajá. Pois contanos, Mari Carmen, sen cortarse, por favor. Sí, eso. Ti fuche presidenta de Ovica, non si? Que é Ovica exactamente? Ovica é unha asociación que agrupa a unha pila de gandeiros. Fundouse creo que, a ver se non me equivoco, no 97, pola enquedanza dunhos gandeiros. Un pouco porque tiñan unhas inquedanzas sectoriales do sector, un pouco para axudar un pouco aos gandeiros, para asesorar, para xuntarnos e para... Esta tiña cebola picada. Un pouco polas enquedanzas que tiñan os gandeiros. Entonces, neste momento, creo que somos 150 socios. Un bo feixe de gandeiros. Que estamos traballando por mellorar un pouco a calidade de vida dos gandeiros e asesorar e traballar cos gandeiros. Ora, cando empeza o mes que ven, ora para o mes de abril e maio, pois empeza o tema da rapa. Entón, nosotros somos os que gestionamos o tema cos rapadores. E os rapadores son galegos? Sí, unhas sí, outros son polacos, outros son aquí da montaña de Lugo. E despois tamén axudan nas axudas de PAC, de asesoramento, de todas as enquedanzas que ten, plans de mellora, facemos cursos de formación para informar e para asesorar aos gandeiros. E dentro de eso tamén temos unha ADS, temos a cooperativa Vélaro, que estamos comercializando, a parte da marca Pastores de Galicia, estamos comercializando pola cooperativa Vélaro. Entón, están os técnicos aí axudando. E, estamos aí traballando para mellorar un pouco o sector. Pois moi ben, Mari Carmen. E que lle estás botando esa ensalada? Bueno, pois agora estou botando un tomate cherry. Estou adornando con os tomate cherry. Aquí por arriba. Vamos botar tomate cherry. Esta é escarola. Primeiro botei escarola, despois a cebola e o tomate cherry. A escarola tamén é unha verdura de temporada de inverno. E é moi rica. A min gustame, a verdad. Me gusta a escarola. E por botei unhas aceitunas negras, como a escarola así é un pouquiño ácida, pois ti lle botas unhas aceitunas negras e a min pareceme que lle dá un sabor así un pouquiño máis rico.
Me encantan as aceitunas negras. E adoitas cociñar ti na túa casa? Sí, sí. Eu son a que cociño habitualmente na miña casa. Home, teño sempre axuda, tanto do meu marido como do meu fillo. Pero eu a estar na casa, é dicir, a traballar no campo, irmá piña explotación e tal, pois son eu a que habitualmente cociño. É que a min gustame moito a cociña. É unha das cousas que máis me gusta. Depois de vivir no campo e ter os produtos que temos no campo tan ricos, as verduras, hortalizas e todo, pois a mí me gusta traballar cos produtos daqui da terra, do campo. Claro que sí, que viva o campo galego. Bueno, mira, ahora xa temos as patacas cocidas, vamos a terminar o cordeiro xa está listo, vou no quitar do forno, entón vou acabar de pelar as patacas pa emplatar o plato. Vou pelar as patacas para acompañar. A ver, Así. E de onde ven ese xeito de preparar as patacas? Bueno, pois a min gustame así cocelas capel para este tipo de plato, porque se desfán menos. Esa é a pataca así, pois como máis enteiriña. Entón lavamos as patacas e cocémolas así capel. A mí a verdade é que é un xeito que me gusta. Ajá. Vámolas picar así en 3 trozos, a ver se nos chegan 3 trozos. Entón vámolas poñer aquí xa na fonte. Comezamos co emplatado. Así. Así. E así. Bueno, eu creo que ao mellor nos chegan estas. Vamos cortar outro naquito pa aquí, un poquinho máis pa este lado. Ahora, como xa vamos a quitar a pata do forno, xa está lista. Moi ben. Para quitar, xa parece que está, xa está preparada. Vamos a dar, a apagar o forno. Isto hule que arrecende. Moi ben. Bueno, pois agora temos as patacas listas aquí. As patacas vamos a botar un poquinho de sal para tornar así un poquinho. Ajá. Moi ben. Moi ben. Agora vamos a botar un tisco de aceite de oliva e vamos a picar un poquinho de perexil así para adornar. Vamos a cortar un poquinho. O perexil, claro, o perexil que non E falta. vamos a botar por arriba. Ajá. Xa vamos cortando. Moi ben picadiño, porque así lle dé así un gusto a pataca por arriba. Ahí está. Bueno, e agora vamos a colocar neste ladiño. Vamos a colocar a paletilla. Collemos así a paletilla. Unha boa peza a bofé. Guau. Así. Guau. Vamos a botar un pouquiño de xugos destos que ten. Ahora vamos a botar un pouquiño de xugo por aquí arriba. Isto que soltou a carne. Vamos a botar un pouquiño de romeiro. Así. Un pouquiño por aquí. Así. E agora a botarlle o dente. E agora a papalo. Así, E voilà, xa está listo. xa estaría lista a nosa receita. Como lle chamamos? A nosa receita chamase paletilla de año ao forno. Feita con moito cariño e con moito esmero. E con añiños moi ricos, criados aquí na Galicia, un añiño de pastores de Galicia, pois dunha carne alimentada de maneira natural. Os cordeiros desta marca son añiños que van criados con leite materna,
salen cas ovellas ao pasto, alimentanse da leite das súas nais, e despois veñen pescuadas e ao final dáselles un complemento de cereal. Algúns non lles fai falta, outros non, porque se as ovellas aproveitan moito os recursos naturales que nos dá a naturaleza, tanto no prado como nos montes. Entonces son uns años moi ricos, criados con moito cariño polos criadores e con moito esmero, e aquí na nosa Galicia temos moi boa calidade de carne de cordeiro. E eu animaría, sobre todo, a xente a que cociñe máis cordeiro, que se cociña pouco cordeiro aquí en Galicia. Todos animalos a que proben, a que fagan este tipo de recetas que son moi sinxelas. Esta receta, ao forno, é moi sinxela, é unha receta moi rica. Entonces, animaría a todo o mundo que polo menos, non só para día de festas ou para día de eventos, que é cando máis se consume. Diariamente, pois pódese facer unha vez a semana, tal, pódese preparar este tipo de plato, porque é un plato moi sinxelo. E así xa está. Pois veña, moitas gracias, Mari Carmen. E vos, tomade nota dos ingredientes e ide probar que tal se vos dá esta receita de paletilla de cordeiro ao forno con ensalada e patacas. Xa me contaredes. Vémonos moi pronto nesta cociña de terra, a saber onde e con quen. Ata entón, comede ben e sede felices.